Despois de xornada e media de celebración, numerosos visitantes responderon coa súa presenza na segunda edición da Festa do Polbo de Palmeira. Certame que abriu as portas no mediodía do sábado na esplanada portuaria desta localidade co pregón do xornalista Paimón Bouzas. Que Palmeira, que reúne toda a potencialidade para ser unha das vilas máis frutíferas en canto a atraer xente de toda a Ría de Arousa, pois que poda ir conocendo o que é toda a nosa vila, este porto que de verdad que é digno de conocer, de ver, é moi difícil de igualar en calquer outro lugar da ría. Os galegos, ademais de sermos riquiños, tal como apuntaban nun anuncio televisivo, temos cinco elementos: terra, auga, aire, lume e, por suposto, polbo, pulpo. O polbo é o que nos alimenta, o que nos fai respirar máis fondamente, de puro prazer mentre o comemos, o que nos devolve o sorriso despois de traballar durante a semana, o que nos fai disfrutar en feiras, festas e domingos de gardar. Se podemos, tamén o comemos durante a semana nunha escapadiña desas coa familia ou cos amigos que para iso están. Ata no fútbol comemos bocata de polbo ou de pulpo, ou mesmo un bocacho de empanada de pulpo. Superáronse un ano máis os 1000 kilos de polbo consumido, ademais de outros produtos tan típicos como os mexillóns ao vapor, empanadas, churrasco ou criollos. O gran ambiente que se respiraba na localidade fixo que a noite do sábado o espírito festivo se prolongara ata máis aló das 2 da madrugada, na propia carpa coa música de ambiente da mando trío Togallán, espírito que se contaxou nos locais de hostalería da contorna que tamén registraron un alto volume de afluencia. Na sesión matutina de onte volveron a amenizar a charanga os Bebe Máis e grupo de gaitas local O Rueiro da Sociedade Hijos de Palmeira. Na noite a vocalista pobrense Mar Dávila tamén conseguiu reunir a varios centos de persoas. A carpa da festa ampliou a súa superficie pasando dos 500 metros cadrados do ano 2014 a un total de 750 metros cadrados. O famoso pulpeiro Manuel Veloso encargouse da preparación do octópodo.